Bo día, eu son Amauta Castro, teño 41 anos, escribo poemas. Eu nacín no País Vasco por azares da vida familiar. Miña nai é galega e meu pai é andaluz. Daquela, pois eu vivín nun entorno onde había dous idiomas, galego e castelán. Malia que sí que é certo que a miña educación foi estrictamente en castelán. Cando meus pais voltaron a Galicia, eu fun escolarizado xa en Galicia. Sí que é certo que mantiven esa relación co idioma, relación estrictamente académica, ata que na idade da adolescencia un comeza a facerse pois certos plantexamentos. Un cuestiona cal é a relación que existe entre os dous idiomas e acaba por se decatar de que non está nunha situación de equidade, non? De igualdade. O cambio de idioma vaise fraguando na primeira adolescencia, pero non é ata o final da propia adolescencia cando eu decido facer o cambio, non? Que, xa digo, foi algo paulatino en min, pero que entendo que no meu entorno persoal e familiar foi cando menos pois unha sorpresa. Entendo que para eles foi unha sorpresa e a min pois iso reportoume pois por exemplo a perda de certas amizades que eu tiña pois naquela época ou iso, non, unha reacción no entorno familiar pois onde se vía iso como sexa algo pasaxeiro ou que cambie en algún outro momento cara ao castelán. Penso que é importante falar galego porque o galego nos comunica coa nosa propia sociedade, pero tamén coa nosa historia, co noso legado cultural e coas relacións e coa diversidade propia do país. Penso que o galego é e pode ser tamén no futuro un factor de cohesión no social. Se penso que ten estigmas falar galego, desde o meu punto de vista, xa digo, a min repercutiume directamente pois na perda de algunha amizade, quizabes, precisamente porque o principal estigma está vinculado coa política. É percibido polo resto de entorno como algo forzado, como unha decisión de carácter político. Animo, porén, a todo o mundo a que faga un cambio, a que se aproxime tamén a nosas letras, a nosa historia, todo o patrimonio cultural que alberga a nosa cultura e a nosa lingua. Un bastión e un elemento vertebral de todo iso é a lingua galega e os falantes e as falantes.